Ola, boa tarde a todas e a todos. Damos comezo ao pleno ordinario, o último do ano, do 26 de decembro de 2019, no que o seu primeiro punto é a aprobación da acta número 13/2019 do pleno en sesión extraordinaria do 21 de 10 de 2019. Algún membro da corporación ten algunha... Pues entonces pasamos á votación. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Hai outra acta, outra aprobación de acta número 15/2019 do pleno de sesión ordinaria do 28 de 11 de 2019. Algunha... Pois pasamos á votación. Votos a favor? Por unanimidade. Hai a outra acta que tamén está para aprobación, número 17/2019, do pleno en sesión extraordinaria do 5 de 12 de 2019. Nada que... Pois, votación, votos a favor? Pois por unanimidade. O segundo punto é dación de conta das resolucións da alcaldía e actas de xunta de goberno. Estiveron a súa disposición e comprenden as resolucións da alcaldía entre os números 927, barra 2019 ao 996/2019. Tamén estiveron a súa disposición as actas das xuntas de goberno, que a acta 21 do día 7 do 11 barra 2019. Agora pasamos ao apartado de mocións. Hai unha moción que, aínda que foi recibida despois de que estaba convocado o pleno, pois podemos engadila ou non, pero a nosa proposta é porque é un tema que nos preocupa, por suposto, estamos de acordo que é urxente e se está nas nosas mans temos que resolvelo o antes posible. Parécenos que deberíamos, ou a nosa proposta é que a deixemos sobre a mesa e inmediatamente empezado o novo ano, pois a traballemos en comisión de Facenda, se fora necesario facer alguma modificación na ordenanza, porque temos xa ordenanzas reguladoras que foron modificadas a raíz de a nosa adhesión ao convenio Doing Business Galicia, que foi aprobada en pleno con casi todos os membros da corporación a favor. Sabe que Rianxo en Común votou en contra ese día, o 22 de febreiro de 2018, e despois de cumprir todos os requisitos que ali nos se poñían o 22 de xuño de 2018, habilitáronos como Concello Emprendedor. Non sei esa proposta, a proposta que lles parece de se o deixamos sobre a mesa para traballar en comisión e facer as modificacións que nos pareza oportunas. Neste momento xa hai bonificacións que ustedes apuntan no IAE, no IBI e no IAE, no IBI e no ICIO. Entón, eu preguntolle a vostedes que son os que presentan, que lles parece a proposta. Si podemos sacar a debatila para darlle a oportunidade a todos os grupos a que se pronuncien e despois deixamos a votación dos acordos para esa comisión. Non sei que lles parece. Se a debatimos temos que votala. Non necesariamente. Non sei, agora non temos aquí a secretaria titular. Bueno, deixámosla quedar. Parecelle? Desde logo, é un tema que preocupa, que afecta a todo o Rianxo e a todos os que vivimos aquí, e que nos parece que moitas das súas propostas teñen que pasar en comisión e ser estudiadas, ver se ademais das bonificacións que xa existen, pois podemos poñer algunha máis, incluso outras suxestións que podan aparecer. Entón, se lles parece, pois podemos deixar e traballamos nela no ámbito da comisión e máis na mesa de comercio local. Gracias. Bueno, pois entonces pasamos ao punto de rogos e preguntas. Concelleira de Ciudadanos. É un rogo que falan os veciños do Burato que están en obras e que hai unha fochanca se a podían tapar mentre están nas obras, porque teñen que meter o coche polo medio que lle anda xusto.
E despois ali mismo tamén que teñen unha sinalización e se se pode buscar outra maneira, porque hai conos e hai vallas e dis que con mal tempo que se están caendo todos e que lle pode caer en algún coche. No. Gracias. Poucas preguntas. A primeira sería, na sesión ordinaria do Pleno da Corporación celebrado o día 1 de agosto deste mesmo ano, preguntábamosles por unha factura cun reparo por parte de intervención pola omisión dos trámites de procedimento de contratación menor. A dita factura incluída na relación F/2019/26 é dun importe de 16.238,20 euros, era relativa á recopilación de contidos para a elaboración dun recetario. Daquela contestou... Un recetario, sí. Daquela contestounos o señor alcalde que non sabía a que nos referíamos e que trataría de recadar máis información ao respecto. Non sei se hoxe nos poderían, tendo en conta o importe ao que antes nos referimos, por que se omitiron os trámites do procedimento de contratación menor, e xa de paso, preguntarles tamén se o dito recetario está disponible para a consulta pública. Outra pregunta sería, entre as facturas incluídas na relación F/2019/63, facturas que non tiñan consignación orzamentaria e para as que se aprobou un crédito extraordinario o pasado 5 de decembro, vimos que hai unha que se corresponde á redacción dun proxecto para a instalación dun punto de recarga para vehículos eléctricos. A instalación deste punto de recarga de baterías de coches eléctricos foi unha moción que presentou Rianxo en Común e que se aprobou nun pleno ordinario celebrado o 25 de maio de 2017. Non sei se nos poderían comentar as conclusións principais do dito estudo e quizáis tamén nos lo poderían facilitar. Outra pregunta, en relación ao que veño de dicir, non pensa que sería lóxico e bo para o traballo tanto do Goberno como da oposición que tivéramos coñecemento deste tema nunha comisión informativa, como agora se plantexaba para o tema da moción, na que poidéramos traballar sobre o estudo e non a través dos decretos da alcaldía medio ano despois de que se faga. O mesmo pasa con outras obras que o Consello está executando e das que temos coñecemento só pola prensa. Pasa outra pregunta. Seguindo coas resolucións da alcaldía, nas correspondentes ao pasado mes de novembro, vimos como en varias aprobacións de certificacións de obra dende intervención se sinalaba que tivo lugar a omisión da función interventora, xa que esta non asistiu á recesión material dos contratos como establece a disposición adicional terceira da Lei de Contratos do Sector Público. A pregunta sería por que aconteceu isto e que se fará para evitar que isto siga pasando. Paso a outra pregunta, cambiando de terzo. Fai xa unhas semanas preguntábamoslle tamén pola comisión relativa ao proceso de remunicipalización do servizo de abastecemento de auga e saneamento. Unha comisión que leva máis de 2 anos en convocarse. Decíanos entón que a convocatoria que se convocaría en canto ao novo goberno votara a andar. Non sei se teñen pensado convocala nas vindeiras semanas. E falando de servizos, outra pregunta. Antes das eleccións municipais de maio tivemos noticia, que foi a última vez que se falou do tema, de que o servizo de recollida de lixo axiña se sacaría a licitación. Tendo en conta os cambios que se produciron nesas eleccións, tanto a nivel local como a nivel comarcal, non pensan como a min que antes de culminar ese proceso sería bo estudar a remunicipalización tamén deste servizo ou, no seu defecto, de volver a plantexar a anexión do noso municipio á mancomunidade de Serra do Barbanza, ainda que tampouco esta parece que pasa polo seu mellor momento. Outra pregunta. Fai menos de 15 días rematou en Madrid o cumio do clima e, como se sinalou dende a presidencia do cumio, os acordos que se alcanzaron non están á altura da urxencia climática. Isto recordábanos que fai algo máis de 3 anos a anterior corporación acordou asumir un compromiso importante, aínda que seguramente tampouco estea á altura da situación de emerxencia climática que vivimos. Nin vai solucionar os problemas que outras administracións superiores semella que non queren afondar. Pero naquel pleno ordinario celebrado o 26 de setembro de 2016 aprobouse unha moción de Rianxo en Común pola cal este Consello asinaba o que se debe coñecer como Pacto dos Alcaldes. Isto non era só un xesto simbólico, senón que nos comprometía a varias cousas, como, por exemplo, a elaborar un inventario de referencia de emisións, a facer unha evaluación da vulnerabilidade e de riscos de cambio climático no noso Consello,
a elaborar un plan de acción para o clima e a enerxía sostible, a elaborar un informe de situación cada 2 anos, e penso que sería o punto máis importante a reducir a emisión de CO2 até un 40% de aquí ao 2030, ou daquela ao 2030. Que valoración fan da execución dos compromisos asumidos coa aprobación daquela moción? Paso a outra pregunta. Fai uns días tivemos acceso á conta xeral do 2018, non coa antelación que marca a lei, polo que entenderán que aínda estamos agora dándolle voltas a este tema, pero que, ademais de gozar de pouco tempo para estudala, entender a súa xestión económica tampouco é doado. Como é posible que nun orzamento aprobado en xullo sufra unha modificación de máis de 3 millóns de euros? Ainda vai ser certo aquilo que vostede mesmo, o tenente alcalde, se refire algunha vez como a variña máxica dos cartos. Vai ser certo que sí que a teñen, non sei se nos pode aclarar máis. E para rematar, trasladamos un par de rogos que nos fixeron chegar varios veciños. Por un lado, que se instale un paso de peatóns no alto da barraca, en Lustres, onde ademais hai unha parada de autobús, que se trate de asedentar o camiño que pasa por xunto ao punto limpo e conecta co polígono industrial, e que se procure habilitar un espazo de estacionamento preto da escola infantil e da clínica, xa que o espazo actual semella insuficiente. Nada máis. Sí, 3 rogos, moi breve, relacionados ca parroquia de Isorna, concretamente dos veciños do lugar do Regueiro, que nos comentaban este día que hai 3 farolas concretamente que están sin iluminación, o resto funcionan, pero esas 3, pois, si se podían revisar. Outra que tamén da parroquia de Catoira, da parroquia de Isorna, concretamente que afecta as balsas con motivo da cantidad de auga que caeu esta temporada, bueno, na carretera, nesa estrada, na DP301, que posiblemente estedes ao tanto, e a altura da depuradora de Isorna, concretamente, se habría posibilidad de instalar alguén esa carretera de Diputación, si polo menos habría posibilidad de instalar alguén para, pois non sei, facer unha limpieza de cuneta ou beira rúa ou algo para que drenen mellor esa auga e non se formen esas balsas aí. E despois a outra que tamén comentamos, porque, bueno, levamos unha temporada vendo así, que por que non conta o Ponte de Catoira con iluminación na zona que é de Rianxos. En ese sentido, tiña descomunicación desa incidencia, se é algo que xa coñece o goberno local, un pouco para trasladarlo tamén aos veciños e que teñamos conocimiento delo. Nada máis, moitas gracias. Idesme permitir que algunha das cousas non tiñeu a información suficiente para contestarvos, pero algunha das que citastes, pois intentaremos polo menos tomar nota e facer ver que realmente interesanos, por exemplo, cando se está con obras, pois inténtase que non teñan baches e que podan pasar, bueno, medianamente ben, porque sábese que mentres hai as obras, pois, bueno, hai que sufrirlas un pouco. De feito, mañán iremos mirar o de Burato, pero en Lustres está habendo as obras que ainda non están rematadas de saneamento e había un montón de baches. A empresa pois foise unhas semanas antes e depois veu todo este mal tempo con auga e, bueno, os baches o que tiña tapado pois volveron a facerse. E dentro o Concello pois intentouse pois volvelos a botarlle material para que a xente poda pasar polo menos sin que as rodas dos coches se lle metan ali. Da sinalización tamén miraremos. Estas de Rianxo en Común, estas informacións que me das, pois recopilaremos a información e facerémola chegar, por suposto. Respecto do pacto de alcaldes, eu non estou segura, pero houbo, creo que era no marco desto, houbo unhas sesións, ou creo que unha foi en Santiago, outra en Santiago, non, en Santiago non, en Muros ou por aí. E outra iba a ser en Marín, pero aquel día non podíamos asistir. Entonces, quero dicir, estamos comprometidos, pero toda esta información pois intentaremos recabala, por suposto, poñela en valor, porque realmente temos que estar concienciados que a emerxencia climática de verdade existe, e o que pense ou quera obviala está equivocado, eu creo. Respecto da conta xeral, permíteme tamén que se informe outro día no que teña a información máis completa, pero do que eu sei, a conta xeral efectivamente vai tarde
intentaremos, por suposto, por iso intentamos facer os prazos, caso co seu consentimento, por suposto, máis cortos para, canto antes, ter esta ferramenta, que non podemos olvidar que é a recopilación dos documentos contables que xeraron o ano 2018. É verdad que é difícil, eu seino tamén, porque ainda que estuven ali e fui concelleira de Facenda hai uns anos, pois é un tema árido que non é fácil de entender por calquera, pero intentaremos, e temos que intentalo, coa axuda de toda a corporación, espero que o fagamos, pois que vaya en prazo, que iso axúdanos a que o funcionamento dos asuntos que podan salir de aquí pois beneficien a Rianxo e podamos beneficiarnos todos. Bueno, tomamos nota de cando é pasos de peóns novos, pois hai que pedirlle información a Poli, a policía, para que vexa a viabilidade, se é correcto ou pode ser nese lugar que pensamos, que pensa a xente que é adecuado. Miraremos tamén o da condicionamento dese camiño. Respecto das farolas do Regueiro, pois facerei no chegar, porque ademais é unha cousa reincidente que ainda hoxe tivemos que facer varias, e creo que ao mellor ese aviso xa estaba dado. Intentaremos que, bueno, fijarémonos nestas tres, depois disme máis ou menos onde vai eu facerme, bueno, mirar exactamente se aí foron arranxadas. E sobre as balsas de auga tendes razón, que supoñen un perigo. Sabedes que está a punto de ser asfaltado o tramo que vai dende Rial a Bexo. Entonces xa nos poñemos en contacto con a Diputación e queremos que antes de asfaltar se busque unha maneira de poder evitar todo eso. E da iluminación que corresponde ao tramo de Rianxo na ponte, pois algún problema aí de instalación e estamos vendo tamén porque dende as dúas diputacións están facendo o posible para que a Xunta incorpore ese vial tamén para unir as dúas, está unindo un vial propiedade da Xunta, entonces que eso non ten disculpa que este apagado. Entonces miraremos a ver se realmente é moito o investimento que temos que facer para poñelo en funcionamento ou que é o que pasa. Moitas veces tamén está apagada, que fannos chegar a rotonda, a luz da rotonda, pero iso é problema tamén dali de Salta, e con ir a darlle outra vez pois ponse a funcionar, pero o resto das farolas non hai que mirar porque realmente pasa iso. Nada máis, gracias a todos. Aproveito, se queredes no vosso nome, xa que nos están vendo os que queiran vernos, e pois, cando queiran poden volver a vernos, pois felicitar o ano que ven, desexar que sexa ventureiro para todos. Eu acostumo a desexarlle a todos, como fora para min, que lles desexo paz, que con eso podremos relacionarnos uns cos outros. Sempre hai conflitos, pero hai maneiras de resolvelos sin que sea por a vía violenta. E saúde que nos axude a buscar traballo. O traballo tamén ten que existir, pero a saúde é moi importante. Entonces, nada, creo que vai ser o último pleno no que nos vexamos este ano, e desexar que este novo ano que ven pois nos aparezan retos vos para Rianxo e semos capaces de leválos para diante todos xuntos. Nada máis. Gracias a vos. Bueno, disculpade, hai público, se o público quere, se quere tamén o público facer algunha aportación, pois tamén está no seu momento. Non sabía que iba a durar tampouco, non sabía que iba a venir ainda. Bueno, parabéns a todos, felices festas. Bueno, pois o dito, felicidade para todos e ata o ano.